Vamos a tardar en torno a 26, 28 horas. Chegamos mañá ás 7 da tarde, ahora mesmo son as 11. E creo que estamos a piques de sair. Nada, dormes así, en hamacas, rodeado de xente. Hai camarotes tamén, privados, que din que pode ser unha boa opción con baño privado, porque, bueno, aquí os baños son compartidos, pero, a ver, é un día e medio, así que, nada, eu creo que esta pode ser unha experiencia moi chula. Chegamos a un pueblo e mira, desde abaixo, con uns paus e con os cestos, véndenche cousas, mételle os cartos no cesto e colles o que queiras. De aí. Que se firme para a vida eterna. Amém. Chegando xa a Santarém, ahora toca buscar a forma de chegar a Alter do Chao. En principio hai buses, non hai moito problema. O único é que non temos onde quedarnos, temos ainda que ao chegar buscar, tardamos unha hora en chegar, chegamos de noite a pechala. Con respecto ao barco, a ver, o barco está moi ben, a experiencia mola moito, foron como casi 2 días inteiros e unha noite, pero que pasa? Que o río Amazonas é moi ancho, a veces vas polo medio. Entonces ves o que é a selva lonxe dun lado, lonxe do outro. A veces acercaste un pouco, pero non alcanzas a ver demasiado. Entonces mola a experiencia. Pero nós creo que de aquí desde Santarém que xa vamos a ir en bus. Os rezagaos aún se resisten a recoller. E este é Alter do Chao, a playa que está xusto en Alter do Chao. Paradisíaca, e sorprendeunos muchísimo. Claro, este exactamente non é o río Amazonas, é un afluente que se xunta adiante con el, que a agua é super transparente. E ahora imos cruzar aí enfrente, o que chaman a Illa do Amor, que cando está a auga moi alta, mira, é como unha lengua de area, eso que se ve aí, que ahora a agua ainda está bastante alta, entonces está bastante cuberta, pero bueno, pódese ver. E queríamos ver o atardecer aí, nese outeiro, que é como o punto máis alto de por aquí. Para cruzar, desde aquí á esquina da playa, tan pronto entras xa se ven, hai unhas barquiñas que te cruzan por 5 reais.
está todo, mira, moi bonito, sí, as sillas na auga e tal, pero que pasa? Entérrense máis de diante, cada atrás, ou dunha pata cada outra, é super incómodo, así que todo pantalla. A comida, carísima, cara, para ser aquí Brasil e para ser esta zona, así que, recomendación, pois traino. Bueno, Pois nós vamos a pagar por unhas patatas fritas, sí, 5 euros por unhas patatas fritas. Así que, cando estábamos comendo polos 5 euros, os dous buffet libre con bebida. Así que é caro, carísimo. E baixo un calor e unha humedade infernal chegamos. Alá, o lonxe. Dese a punta da Illa do Mor, que está, se ainda agora baixando a agua, ainda está descubrindo. Eso tápase completamente. Vese aí. Pero se miramos ao redor, mira como mola, mira. Aí está a parte dese río, que non é o Amazonas. Aí desver agora, aunque parezca grande porque non é o Amazonas. Selva. Espera que vou por aquí. Illa do Mor, Alter do Chao enfrente, e este sí que é o Amazonas. Mira. De feito non se ve a outra punta. Aí está, queda un barquiño, nada, formanse lagoas. A verdad que merece a pena porque é un dos poucos puntos altos que hai así que che permite ver a selva e o río. Entón, pois nada, 40 minutiños andando para poder ver esta maravilla. E esta maravilla non fai falta andar moito, solo con ir a Figueroa. Os meus consellos para Illo do Mor: ir todo o día a descansar, levar unha hamaca, se tes a hamaca do barco, leva a hamaca do barco, busca 2 árboles e pona, subir ao cono ese para ver as vistas e levar a comida, para non pagar ali o pato, e unha botella de agua congelada ou 2. E con eso seguro que pasas un día genial. E se vas en parella, incluso creo que mellor que solo. Por algo se chama Illo do Mor. Collemos unha excursión a que se chama Canal do Jari, escrito Xari creo que é. É un día solo, e así ao principio xa a persona que nos leva a mí xa non me agrada demasiado. Isto é o ourizo dunha castaña, mira que Iria non é pequena, e mira a comparación con Iria. Cando cae, abreslle esa tapa, que non sei se será tan fácil, e aquí dentro están as castañas, é isto que está cortando a muller. E aquí hai un árbol pequeno, a ver, mira, aí hai máis ourizos, mira o meu pé, ao lado. Son como unha cabeza dunha persona moi grande. E aí, non sei se se consigue ver unha, aí, vou acercar a un cai.
Ve a miña man aquí no medio. Bueno, non, parece moito máis grande do que é. Venga. Empezamos a Transamazónica, boa parte da carretera que cruza o Amazonas do estado de Pará. Santarém, Marabá, 24 horas, curvas. Motivadísima estoy con ello. Espera que vou enseñar un pouco da carretera. Eso, bueno, aí ves algo de asfalto, pero bueno, a carretera é casi toda de terra. Quer economizar o ar, não estão colocando ar pra nós aí. Acábanos de pasar así unha cousa bastante bonita a Iria e a mí. Pois un señor acercouse a falar a nós e invitounos á súa casa, vive no medio do Amazonas, eso sí que é floresta, pero xa tiñamos o billete pagado hasta Marabá. Entón, bueno, pois estas cousas pasan bastante a menudo. Esta xente acaba de pagar o bus. Ué, a carretera, autopista, AP. Onte fixemos un tour pola selva en Santarém. Non é tan común que ofrezan os tours de varios días, aunque creo que sí que tamén os hai, como os ofrecen en Manaus. Entón, vou intentar ser obxectivo e explicar en que consistiu. Primeiro, ti onde foi, porque Santarém non foi. Ai, foi en Alter do Chao, ai, é verdad. Bueno, en Alter do Chao. Que fixemos? Collemos a barca, tiramos como unha hora e pico de barca hasta chegar ao canal do Xari. O canal do Xari, que é, pois, ahora mismo estaba prácticamente todo inundado. Cando baixa a terra vese máis, é como así unhas lenguas de terra que se meten polo medio do río Amazonas, como que varios ríos confluen aí. A ver, é chulo. Verdad que sales, primeiro árbol, mira un perezoso, o segundo árbol, outro perezoso, o terceiro árbol, non sei que máis, nada. Vimos un porco espiño, eso, 2 perezosos e por ali uns macacos, pero é un búho. Dali fomos a un sitio onde teñen a planta esta, Vitoria Rixia, en portugués, e tiñan como unha degustación desa planta, platos feitos con esa planta. E daí nos levaron a unha playa para comer e desa playa a outra playa para ver o atardecer e volvimos. O de Manaus costou uns 5 días 1.000 reais, 200 reais por día, e este costou uns ese día 140 reais máis comer, 100 que foron outros 20, 160, 170 reais. Cristian é un pesimista. O noso problema, o ventaxe foi que fixemos primeiro a excursión guai. Entón, ti cando estás aquí e despois te poñen aquí, pois perdeche unha mierda, pero realmente a excursión objetivamente estaba ben. Preguntámoslle ao resto da xente que lle parecía que estaba, que lle gustara, entón, pero que está ben. Pasa que nos vimos de facer unha que molaba máis, entón foi máis facer primeiro a de un día e despois facerte a de varios días. É como un primeiro contacto e despois a meterte de cheo na selva. De feito, había outro paseo dun día que era andar Gustouche? Pois suscríbete e para atopar máis información bota un ollo á descripción.